Hola, presento a miña candidatura ás primarias de Ourense en Común porque quero traballar a prol dun cambio social, económico, laboral e medioambiental para Ourense, que fagan da cidade un lugar solidario e sostible, recuperando a ilusión da cidadanía por participar na construción dun espazo mellor para todas. As miñas propostas van desde a limpeza e transparencia da xestión pública para pôr coto á corrupción, ata a profundización da democracia pasando por un cambio de modelo productivo baseado na economía verde. É a hora de todas, é o momento de Ourense en Común.